a todas e a todos. Hoxe imos a facer un pequeno tutorial para explicarvos como utilizar os recursos máis básicos na nosa aula virtual. Neste caso, a utilización de ficheiros, de cartafoles, é dicir, un bloque de ficheiros e un enlace a calquera tipo de recurso web. Ben, por lo tanto, o que vamos a facer neste caso, bueno, pois unha vez estamos na nosa aula virtual, no noso entorno, co curso que creamos, lle daremos, pois na sección correspondente, engadir unha actividade. Como vedes, abaixo de todo temos os recursos e temos, pois, o que vos decía, o ABC, digamos que dos recursos, etiqueta, ficheiro, URL ou enlace e o cartafol. Por lo tanto, vamos a engadir un ficheiro. Nel podemos engadir, bueno, pois, presentacións, contidos de maneira independiente, imaxes en diferentes formatos que nos faciliten o traballo co alumnado. Neste caso, pois, apuntamentos, tema 1. E ponemos pois guía para preparar o exame. E teríamos unha breve descripción e aquí ahora engadiríamos o arquivo. Neste caso buscaríamos o arquivo correspondente e o cargamos. Temos que eliminar arquivos porque neste caso só podemos cargar un. Aquí está. Ben, podemos incluso na configuración do módulo restringir o acceso se queremos que pois un alumno ou un grupo de alumnos non accedan a él. Vale, e temos tamén a opción de configuración do módulo. Ben, unha vez temos cargado o documento, a descripción, os aspectos máis básicos, guardaríamos e o teríamos xa no noso curso na sección correspondente. Neste caso, pois nesta declaración de contidos, aquí temos o ficheiro. En segundo lugar, vamos a levar a cabo, bueno, pois a carga dun cartafol. O cartafol fundamentalmente sirve para meter diferentes tipos de ficheiros, co cual pois nos dotamos, por exemplo, un bloque de contidos ao noso alumnado. Ou tamén nos vale para compartir cos profesores que utilicen e teñan acceso ao noso curso de aula virtual como profesores non editores. Desta maneira é un espacio onde eles poden descargar todos esos bloques de contidos cos que nós traballamos co alumnado. Por lo tanto, imos ao cartafol, lle damos a engadir, poñemos o título, en este caso, pois engadaríamos os arquivos. Eu escollerei uns arquivos ao azar que teño aquí seleccionados. Vamos a escoller dous arquivos diferentes, dous de documentos e unha imaxe, para, bueno, ver como se poden trasladar diferentes tipos de archivos e como quedaría. Exactamente podemos facer o mesmo que no caso anterior, como no resto de recursos, configuración común do módulo e restringir o acceso se nos queremos, bueno, pois neste caso que non todo o mundo teña acceso a esos recursos. A maiores, pois, ampliar con etiquetas e con competencias. Vamos neste caso a guardar e presentar para ver como se vería ese cartafol. E como vedes neste caso, ademais temos a opción de descargar. E se eu fora un profesor non editor, pois podería neste caso ter o acceso a descargar cartafol. Do mesmo xeito os alumnos. Como vedes, cambiei o rol e descargar cartafol. O mesmo pasaría se utilizara o rol de estudante. De acordo? Ben, continuamos entonces co terceiro dos recursos. Como decíamos, o terceiro dos recursos que vamos a utilizar en este caso, pois un enlace a web. Por lo tanto, pues bueno, simplemente ya vamos a buscar o enlace a un recurso web que podría ser a propia aula virtual. Eu simplemente copiaría o enlace, tería copiado o enlace dese recurso web, iríamos unha vez máis a engadir unha actividade do recurso, baixamos URL e engadir.
Neste caso vamos a buscar outro recurso, idade media en 6 minutos. Vídeo resumo da idade media. Eu buscaría o recurso. Aquí o vedes. Podo directamente aquí copiar a localización da ligazón ou podo tamén abrir ou ben copiar o enlace ou ben en compartir copiar o enlace corto. Só teríamos que pegar o enlace e simplemente guardar, tendo en conta que podemos facer as modificacións que nos consideremos, digamos que en cuestións como apariencia, configuración do módulo, se queremos amosar ou non, restringir o acceso se queremos que un determinado tipo de alumnado reciba este acceso ou que sexa todo o grupo, por exemplo, e xa automáticamente teríamos ese recurso pois na nosa página principal dentro da sección correspondente, como en este caso pois aquí teríamos un enlace a este vídeo e como directamente nos levaría ao recurso. Ata a próxima, abur.